A nova situación da pandemia permite ampliar as marxes na hostalería. Así, nos concellos de nivel alto, a capacidade nas terrazas aumenta do 50 ao 75%, mantendo o 30% no interior. O ocio nocturno continuará pechado no interior, pero incrementa do 75% o aforo exterior. Medidas, repito, todas, tanto no ámbito da hostelería como do ocio nocturno, que tratan de promover e fomentar o uso, especialmente dos ámbitos exteriores, as terrazas. No caso do nivel medio, o aforo en interiores mantense no 50% en hostalería, subindo as terrazas ao 100%. En canto ao ocio nocturno, a capacidade dentro dos locais pasará do 30% ao 50% en interior, coas terrazas acadando o 75%. Nos concellos do nivel medio baixo, a ocupación será do 75% no interior e do 100% no exterior. Para a hostalería, é do 50% dentro e o 100% en terraza, no caso do ocio nocturno. Destacar que os clientes, incluso con estes aforos ampliados, deben cumplir coas normas, distancia, mascarilla, excepto a hora de comer e beber, non fumar, por suposto, nas terrazas, e a hixiene de mans. Entre todos xuntos conseguiremos controlar este virus e abrir cada vez máis tanto a hostelería como ocio. Estas medidas chegan despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia rexeitara a obrigatoriedade de presentar o certificado COVID para acceder ao interior da hostalería. Que era unha medida, queremos insistir, que puxéramos en marcha de xeito consensuado co sector da hostelería para precisamente ampliar, na medida do posible, os aforos, especialmente no interior. Esa medida, como vostedes saben, pois dende o sábado pasado non a podemos utilizar. Estamos todavía esperando o auto e, polo tanto, os motivos e os razonamentos que levaron a esta suspensión todavía non os coñecemos. O conselleiro recordou que se mantén a prohibición de estar con non conviventes a partires da 1 da madrugada nos concellos dos niveis máximo e alto e a partires das 3 no caso dos demais municipios.